Estamos na maior concentración de románico rural de Europa, na maior concentración de mosteiros, precisamente por a riqueza destes territorios e por estes produtos que salían na terra, volveron a dimensionar outra vez o sector do viño nesta época medieval e despois, na época moderna, pois alá por a década dos 80, despois das grandes emigracións que sufriu esta terra no 50, no 60, na posguerra, volveuse a intentar revivir aquelas viñedos que se foron abandonando, montando feiras do viño, as primeiras a Mandi, Quiroga e Chantada, e despois de 10 anos pois, plantexouse dar un salto máis adiante, que era conquerir unha denominación de orixe, traballar nesa meta. Que é unha paisaxe idílica, que é un monumento á paz, que é un espacio de calma, un espacio de tranquilidade, que desenrolou esa outra gran economía que é o turismo e que o gran logro precisamente do viño foi precisamente ese, é dicir, lograr que outros sistemas de economía, outra forma de vida, outras maneiras de vivir neste territorio se podan facer dignamente do traballo. O futuro deste territorio, sin duda ningún, é prometedor. Temos que ser capaces de seguir mantendo a rentabilidade na viticultura, esa é a única maneira de manter a paisaxe, temos que ser capaces de convencer a outras administracións de que hai que manter este espacio vitícola e o espacio dos nosos territorios dos montes e ter un espacio cuidado. Se somos capaces deso, o futuro, sin duda ningún, é un futuro prometedor.